María Francisca de Isla e Losada foi unha dama compostelá que viviu no século XVIII. A alta política española dende o século XVI fixera desaparecer a lingua galega dos documentos, dos rezos e da escola, pero María Francisca de Isla empregou nos seus escritos tanto o galego como o castelán. Da súa vea poética en galego só coñecemos o romance que contra o 1775 lle enviou a Diego Antonio Cernadas e Castro, cura de Fruime en Lousame. Con el, dona María mantivo unha desenfadada correspondencia en verso de ton menor. Aínda que esta composición non destaca pola súa grandeza literaria, a súa riqueza lingüística é indiscutible, cun marcado ton coloquial, un alto grao de enxebreza e unha ampla presenza dos trazos dialectais composteláns. Este romance testemuña a elevada competencia en lingua galega que a finais do século XVIII tiña unha distinguida dama da fidalguía urbana santiaguesa. Anque me trataches ben, se a vesita non pagas do demo pé alá poño, ni me lembro de vós máis. Que inán que ben vos quero como se forades rapaz, tamén vos esquencerei como dean en teimar. Estouche feita un calabre e as bágoas dos ollos can a cantos me ven no leito. Ai, miña Virxe da Paz, se desta non dou de costas vos ofrezo dir alá, pois coas dores relouco por se remedio me dais. Ben falado. Un cepillo cun mango que serve pra limpar o lixo do chan. Vasoira. Os coches teñen catro pra poder andar. As rodas. Ves como sabes? Francisca de Isla está enferma e pídelle ao cura de Fruime que lle devolva a visita que ela lle fixo. Anque me trataches ben, se a visita non pagás, do demo pé alá poño, nin me lembro de vós máis. Do demo pé alá poño quere dicir non penso volver a Fruime. Do demo cousa lle sei, non sei nada. Do demo significa non, pero do demo ou dódemo é tamén a forma galega de maldición. Un meniño cae dunha bicicleta e o avó exclama: "Dódemo as bicicletas e a quen as inventou". Cando queiran maldicir non digan me cago en, porque iso, aínda que o digan con geada, non é galego. Ten o pronome mal colocado. Unha frase galega nunca empeza por un pronome deses. Postos a maldicir, dódemo o dente que roe a semente. Abur.